Imos de cote. Poñedas máis no peítolo, por favor. No peítolo que queira. E que soen xa os primeiros acórdeles e xa poñemos punto final a esta fermosa gá. ¡Suso, métele brisa, que se vea que negociamos con Pemex! ¡Que dinos rumorosos na Costa Verde Sente! ¡O rayo transparente, o rayo transparente, do Prasido Luar! ¡Que din as altas copas, hai de escuro a lume arpado! Hai coseu ben compasado, hai monótono fungar, do seu verdor cinguido e de benignos astros. Con fin dos verdes castros, con fin dos verdes castros, e valeros ocho. Non desas que se vento, hai da inxuria rudo encono, hai esperta do teu sono, hai fogar de Breogán, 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 fogar de Breogán. Pero atención, Fabi, porque me acaban de chamar da Consellería de Presidencia para dicirme que si non cantamos a segunda parte non é himno. Ímolo. E como era, guates? Os voces generosos a nosa voz entenden. E con arroubo atenden, e con arroubo atenden o noso rouco son. Ai, soy os ignorantes, ai, é feridos e duros, imbéciles e escuros, ai, non nos entenden, non. Os tempos son chegados dos bardos das cidades. Que as vosas vaguedades, que as vosas vaguedades, cumprido fin terán. Pois son de quer xigante, hai a nosa voz pregoa, hai a rede en son da boa, hai na son de Breogán, na son de Breogán, de Breogán, na son de Breogán, de Breogán. Viva Galicia! Deica máis! Deica máis!